Podo falar xa? Pois mira, antes os zoqueiros iban zoquear para unha casa de fora. E foron zoquear para unha casa. E claro, antes non había o que había agora para comer, que era un pouco pan, un risco de carne, e despois dabanches cada unha taza de leite atrás. E o vello da casa partiu para cada un cadeliño de pan así para todos. E despois un señor, o zoqueiro, colleu e acabou diante dos outros. E claro, colleu e xuntou os cadeliños todos de todos, xuntounos todos e colleunos e aparexounos así e rarrafounos na taza do leite para que cando lle botasen o leite a dueña da casa. E despois, ainda lle pareceu pouco, e dixo ao vello da casa, dixo: señor Manuel, dixo, bóteme ese pan para aquí, porque o pan metió despois debaixo do codo para que non lle tallasen máis. Dixo, bóteme o pan para aquí. E vai o zoqueiro, e tallou un correcho, así, todo ao rol do pan, a mitad do pan. E botou 4 días zoqueando, e puñeron o correcho de pan a todas as comidas, e ainda lle sobrou pan dos 4 días. Tamén, outra vez, eran os carpinteiros, e por aí a carpintar a unha casa, non? Era como, por exemplo, como antes. Antes iban traballar a unha casa, zoqueiros ou carpinteiros ou eso, e quedábanse na casa toda a semana, non viñan á casa. Bueno, e a noite, cando se foron deitar, claro, foronse deitar, e a vella da casa non lle puñera a vacinilla logo, que daquela non había tal servicio. Non lle puxo vacinilla. E claro, pegoulle gana de orinar de noite, e colleu, e ele arrimouse para a cama para un lado, e orinou no outro lado, na outra vez. E claro, dixolle a vella, o outro día cando se levantou, dixo: buenos días, señor Manuel. Dixo: buenos días. Dixo: que tal descansou? Dixo: bueno. Dixo: traes unha postura aquí que debeu ser do carajo da almohada porque non lle puñera, sabe? Por iso dixo. E depois á noite seguinte tiña dúas, unha enriba da outra. Unha noite no muiño, unha noite non é nada. Unha semaniña inteira, eso sí que é muiñada. As nenas de Vilanova dicen que non beben viño, e debaixo do mantelo levan o xarro escondido. Nena que estás na ventana, tira castañas para baixo, tira desas máis maduras que polas verdes non me vais. O río cando vai cheo leva un carballos e bullas, tamén podía levar as lenguas máis molgadoras.